Chegando ao ano 2007 ao seu remate, chegaba tamén o fin do ano María Mariño. O ano 2007 foi o ano dedicado a María Mariño nas letras galegas, que era a terceira muller homenaxeada desde o seu nacemento. A Comisión de Igualdade do Consello da Cultura quixo facer un balance dese ano, non somente facer un acto conmemorativo, senón facer un balance nunha xornada na que se dera conta de se efectivamente María Mariño tiña sido ben recoñecida, tiña acadado o lugar que lle correspondía no seu ámbito, porque mesmo se dubidaba da súa autoría ou se vía envolta nun veo de misterio. O interese da Comisión de Igualdade era, por un lado, por tanto, facer un balance deste tipo, pero tamén tiña moi claro que quería ver a continuidade e que estivesen presentes e escoitar a voz das novas, das poetas, que seguían mantendo o interese e creando no ámbito literario galego. Esta idea de continuidade, de transmisión, nos permitía tirar dun fío desde María Mariño ata hoxe. Ao carón desta xornada, o que nos buscábamos tamén dentro da comisión era conseguir o recoñecemento de outras mulleres con unha longa trayectoria que non fose exclusivamente do ámbito literario, senón aberto a todos os campos, artístico, científico, etc. Partindo do convencemento de que eran unhas grandes descoñecidas e que foron e estaban sendo mulleres con unha trayectoria excepcional que merecía ser posta en valor, que merecía ser sacada a luz e facela máis visible do que xa, ou porque era pouco visible, non? Neste sentido, por tanto, o ano María Mariño foi froitoso porque permitiu non só avanzar e presentar a súa obra e recoñecela, senón tamén porque permitiu que a partir de entón e xa no ano seguinte, no ano 2008, a Comisión de Igualdade impulsara unha xornada anual con unha muller con unha longa trayectoria e cumprindo outro objetivo fundamental que se planteaba tamén a Comisión de Igualdade, que era ese vínculo cas mulleres novas. E a xornada anual comeza no 2008, non por casualidade con Xoana Torres, pero incorporando sempre en todas as súas edicións, ata a última, aquelas mulleres novas que nese campo en particular, fose as matemáticas, fose a fotografía, fose o que fose, tiñan e estaban aportando e tiñan contribucións valiosas. Queríamos, por tanto, manter a transmisión e dar conta non só do bo saber e facer das mulleres que ese ano se homenaxeaban ou se recoñecían, porque non é un homenaxe, senón homenaxe no sentido tradicional, senón de recoñecemento e ver como se transmitía a través, e se transmite a través das mulleres novas. O fío de Penélope que se recolleu ata aquí, pecha, por tanto, co ano María Mariño, entendendo que é o froito dese 2007 que permitiu ver a necesidade de afondar, de presentar, de dar voz
de recoñecer longas trayectorias e que era un deber e un compromiso que tiña a Comisión de Igualdade. Se agora facemos balance de novo, por tanto, podemos dicir que o ano María Mariño foi moi productivo para ela, para o seu reconhecemento e tamén para os distintos ámbitos que foron véndose tirando do fío de Penélope a través destes anos. Vou rematar, para pechar, cuns versos de Palabras no tempo. Tiven medo de bogar, tiven medo da auga clara, anque fora cuns borremos, anque fora na mar calma, non bogaba. O medo xa non sei del, xa secou aquel mar longo, e sin saber donde veu, si é doutro ou é meu, namego nun mar de fondo. Nestes tempos estranos, nestes tempos difíciles, temos mar de fondo, están as augas axitadas, tamén para as mulleres, pero recollendo o legado de María Mariño e o legado de todas as que foron recollidas neste fío de Penélope, só queda insistir en que temos bons remos, sen medo, e que navegamos. E, polo tanto, que convidamos a todas a, tirando do fío, seguir os seus novelos e tamén os nosos novelos, a continuar, por tanto, navegando sen medo.